que evidentemente é responsabilidade de todos os grupos. Pero fíxese vostede, fíxese, a responsable última e a quen instamos nesta proposición non de lei polas súas responsabilidades en materia laboral e por ser quen contrata coa empresa a que fai referencia a iniciativa é a propia Xunta de Galicia. Pero fíxese, ademais, vostede dixo que remitiron unha carta a Vodafone que acaba de entregar, que se dirixiron a empresa, que lle contestaron. Eu pregúntome se o seu grupo remitiu algunha carta á Xunta de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia, e se falou coa señora Mato, e se vostede sabe que 293 persoas que estaban antes da entrada da negociación en Galicia que se ían despedir neste ERE, van ser despedidas, todas. Todas. Vostede non ten excesiva información, porque eu falei co comité, bueno, pois esta noite falei co comité. Por se non o sabe vostede, o ERE non foi aceptado pola totalidade da plantilla. É máis, a plantilla en asamblea votou e a maioría da plantilla non acepta estas condicións. O resultado é, non interrumpín, temos 193 persoas despedidas en Galicia cunha legislación que lle guste a vostede ou non, lle guste ou non, é froito pois do seu traballo contra os dereitos da clase traballadora. Ben, dito isto, o que non se pode é vir aquí a facer oposición, cando estamos falando dunha proposición non de lei que reclama responsabilidades da Xunta de Galicia. Porque, señor Tellado, quen asinou o Pacto Tecnolóxico de Galicia? Que empresas e en que condicións? Non é o Antega, a Axencia de Modernización Tecnolóxica, quen contrata precisamente con Vodafone. Que responsabilidade ten a Xunta de Galicia? Quen redacta as condicións dos concursos? Porque as condicións dos concursos non creo que a redacte a empresa, ou o mellor sí, non o sei. Polo tanto, a Xunta de Galicia ten a súa responsabilidade. É o propio Antega quen contratou aínda este verán para a rede 4G con Vodafone. En que condicións van eses contratos? Porque vostedes, cando xa hai problemas previos, non só no caso de Vodafone, siguen facilitando contratacións coas empresas que practican eres, que despiden e que precarizan o traballo. Por que o fan? Por que o siguen facendo? Vaya rematando, por favor. E por que todas esas empresas siguen dentro dese pacto tecnolóxico e vostedes non lle exixen ningún tipo de responsabilidade? Por que? Porque é o seu modelo. E por moito que vostede quere aquí trasladar que o que trasladamos nos, valga a redundancia, son clichés, pois non é así. A realidade é que vostedes están a practicar e a redactar e a poñer en marcha normativas, leis e regulamentos que o que facilitan é a precarización das condicións laborais, os despedimentos, os eres e os descolgues dos convenios colectivos. E por moito rebumpio que veña a facer aquí, dende logo, non vai suplir a reclamación que hai que facer a Xunta de Galicia de que asuma a súa responsabilidade. Gracias, señora Solla. Grupo...